a 2 de maio a Festa do Muiño de Coiro, Muiño de Fausto. Vamos alá. Hoy estamos en la fiesta do Muiño, en Coiro. Se celebra todos los años el primer fin de semana de mayo y es la fiesta alrededor de un molino restaurado, un molino de agua en el que se molía maíz. Podéis comprar harina de maíz recién molida y luego podéis hacer empanada de maíz. Huevos fritos, chorizo, empanadas de maíz, mejillones, vino del país, riquísimo. Luego por la noche hay gaitas y música tradicional gallega. Merece la pena venir hasta aquí y pasar este fin de semana. Ahora mismo son o muiñeiro que vou a moer este ano, bueno, só levo polo menos 4 anos moendo. Entonces este era un muiño e lle chamaban muiño de herederos. O muiño de herederos significa que se querías ter unha parte do muiño non é que compraras un muiño, senón simplemente comprabas unhas horas para poder moer. Entonces, que vos podo explicar? Eu non é que fora un muiñeiro, pero viña con o meu abuelo, o meu pai, que era o que facíamos daquela, para ir a poder moer. Tiñamos animales na casa, a parte dos animales, tamén se facía máis ou menos o pan de millo para máis ou menos 15 días. Era o que facías unha esa, ou esa, máis ben máis grande, cosías o tarilla, facías o proceso tal, depois cosías as bolas de pan de millo, claro está, e os sobrantes de peñeirar, que era o farelo, servían para darlle o porco aos animales. Mais ou menos tiñes que facer unha cantidad que che dera hasta a próxima molienda.